Entre abandeirados das bandallas de Micio e de Chaín, demostración de respeto, cordialidade e amizade na mañá de hoxe, Día de Reis en Gondomar. Cordialidade, amizade e respeto entre os abandeirados das montañas da Asociación de Veciños.
Premios Galiñeiro de Oficios e o Centro Cultural A Merced de Chaín. As dúas rondallas, as únicas xa que quedan no Concello de Gondomar. Felices, orgullosos e satisfeitos de poder contar con ambas as dúas rondallas neste certamen de rondallas de Reis en Gondomar que este ano, na 37ª edición, celebra poder contar coas 14 rondallas activas na provincia de Pontevedra.